sí. Non? Ai, muller, dalles unha oportunidade. A estas horas non estamos para escoller tanto. Sempre estamos para escoller. De feito, non hai esencia. Somos as vivencias que escollemos. Se ás 6 da mañá te posto en existencialista, sacoche convenio colectivo para que vexas que eu non escollo tanto. Loita de clases as que queiras, pero aquí estamos o que estamos. Macho. Non hai como a estampa dunha muller liberada para lembrar a Beauvoir. Imaginas a Simón con Tinder? Outras 1000 páxinas que botaría para falar sobre a opresión da muller nos tempos da mercantilización dos afectos. Bastante fixo xa descubrindo yo o pensamento occidental que existíamos. Pensa que publicou O segundo sexo no 1949, que xa parecía que había igualdade porque en algúns países podíamos votar, pero ela moveu os marcos da igualdade. E o libro vendeuse, eh? Vale, sí, puxo as bases do feminismo do século XX, pero esa relación con Sartre... Non sei. Moita parella aberta. Pero despois ela sempre estaba á sombra del nos círculos intelectuais. A sombra? Beauvoir? A sombra, sí. Beauvoir a que viaxou pola China, pola URSS, a que escribiu novelas, ensaios, memorias, a que debateu con pensadores e políticos, homes e mulleres, eh? E a que tamén tivo un montón de amantes, homes e mulleres tamén. Que queres que che diga? Xa me gustaría a min ser a metade de sombra e de moderna que a Beauvoir. Tes razón. Creo que me deixei levar por séculos de patriarcado nese xuizo. Non se nace muller. Chégase a selo. Soa sinxelo, pero hai moito que peneirar para chegar a esa afirmación, sobre todo cando medras nun contexto onde o masculino é o xenérico, o universal. É que o esencialismo reducíanos a unha feminidade estereotipada. Nacemos así e punto. Delicadas, recatadas, segundas en todo. Ai. Pero ela defendía que é a cultura e non ter tetas ou vulva o que nos converte en mulleres. E por iso somos libres para escoller, libres para nos transformar, entendendo a liberdade como unha responsabilidade construtiva. Ai, existencialismo ateo, socialista e feminista. Esa é Simón. Concordo. Foi unha muller revolucionaria que marcou a axenda da igualdade para as seguintes décadas, pero non sei, non tes a sensación de que seguimos cos mesmos debates? Fíxate no que dicía sobre a maternidade. A natureza non é destino. Vaya que poder ter fillos e querer telos son cousas diferentes. Pero sí, totalmente. Renunciar hoxe en día á maternidade segue sendo moi controvertido. É como a ir a diferentes velocidades. Por unha banda, falamos do xénero non binario. E por outra, prohíbese o aborto. A loita segue. Grazas por abrir camiño, Simón. E grazas a ti tamén. Ulala. A ver. Mira. Ulala. Sí, claro, sí. Sí. Aquí. Mira este tamén. Xa o mirei. Este que... Ah. Dígolle que non. E se quedamos agora con este, agora que vamos a ir por aí. Agora.